Forzo da escolleira do dique de abrigo está rematado. Se instalaron 10 bloques de 140 toneladas, 130 toneladas e se instalaron unha cantidad similar de 45 toneladas. Esta parte xa está rematada. Está rematada tamén o que era o reforzo da escolleira do dique de abrigo interior, que é aquel que está ali á esquerda, e estamos agora precisamente con esa reparación dos danos que sufreu o morro dese dique, que é especialmente complexo os traballos porque, bueno, pola situación do mesmo tense que facer cunha grúa. Me parece que a actuación se vai a facer en un espacio de 5 metros de ancho por 4 de alto. Nos próximos días tamén, calculan que en unha semana, 15 días este rematado. E despois é unha pequena actuación tamén que se vai a cometer, que en esa zona onde está a baliza roxa, que hai unha pequena grieta, tamén se vai a reparar, e con eso, pois esta actuación que ten alrededor de 300.000 euros de investimento e que é unha obra que se licitara polo procedimento de emerxencia logo dos temporais, pois quedará rematada, e agardamos que o que estableceron os técnicos pois sirva para protexer esta estrutura que estuvo suxeita aos embates dos temporais do último inverno. Eu que quero tamén agradecer á empresa foi a rapidez da mesma, porque dentro dun pouco, desgraciadamente, ao cabo de poucas semanas volverán os embates do outono e do inverno, e a estrutura portuaria tiña que estar protexida, como comprobamos agora que está. E a partir de eso, pois nada máis, que se fixo coa máxima rapidez posible. Houbera unha fase previa de avaliación de daños na parte visible do porto, pero tamén me parece que se mergullaran algúns buzos para ver algún outro tipo de desperfecto, e estamos, xa digo, na recta final da actuación, e bueno, agardamos que poida resistir, según nos din o personal técnico, os temporais que poidan vir. Polo menos con esa intención se fixo este investimento. Bueno, pois de maneira moi breve, agradecer ao presidente de Portos de Galicia, a institución Portos de Galicia, que se hubieran rematado as obras, prácticamente rematada, como ele acaba de describir, queda unha pequena actuación por realizar, porque todo aquilo que redunde en beneficio dos nosos pescadores, pero non só dos pescadores, de todo este barrio que está abrigado un pouco dos temporais por este dique, pois garantir a seguridade dos nosos homes do mar, dos que non son homes e mulleres do mar, e dos bens que posuímos neste entorno tan bonito, pois é de agradecer. Esperemos que o próximo inverno non sea como pasado, que non suframos tanto os embates da climatoloxía, e nada, pois seguir pedindo que pedimos sempre, decir, que por parte de Portos de Galicia e de outras institucións, neste caso Portos de Galicia, sigan facendo aquelas melloras que precisamos para seguir garantindo o que decía antes, a seguridade das nosas xentes do mar, e que o Porto da Guarda e os seus pescadores teñan futuro. Nada, que estea reparado todo o daño que antes nos fixe este tremendo inverno. Esperemos que non volva a vir outro como este, porque senón vamos a estar todos os anos no mismo. Entonces, efectivamente, como dixo o presidente de Portos, fixaron nun tempo prácticamente récord, porque a volta da esquina estamos en outubro e empezarán a chegar as primeiras marusías. Esperemos que non sea como as pasadas, pero bueno, que o traballo que había que realizar realizouse, e esperemos que aguante por moitos anos.